no seu discurso de benvida a súa presencia aquí. Don José Manuel Merelles, escoitamos esas breves palabras que, por suposto, recibiremos, e sempre hai moito e algo que agradecer. Pois moi boa tarde a todas e a todos. A verdad que José Luis, moitas grazas, Lola tamén. Para min, como director de Turismo de Galicia, un gran orgullo recibir este premio no 28 Filandón do Courel, de Músicas do Courel. É unha festa de interese turístico de Galicia e a verdad que apoiar as músicas tradicionais, as músicas que se fan no pobo e levar tanto tempo poñéndoas en valor é un traballo que digno de aplaudir e de apoiar e de que cada vez pois poida transmitirse máis toda este labor de difusión e tamén de recompoñer pois estas músicas aquí nas montañas do Courel e para nós desde Turismo de Galicia, desde a Xunta, pois toda un orgullo, unha satisfacción recibir o premio e poder seguir traballando para que cada ano sexa posible esta manifestación que atrae a tanto público e que tanto fai por conservar a tradición do noso rural e das nosas músicas. Moitas gracias. Gracias a vostede, gracias á institución que representa a institución autonómica. Agradecementos, pois a seguir disfrutando da música, da tradición lírica oral e Fiuca de Tribes,